Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda sobre as actuacións previstas en relación coas supostas irregularidades existentes na xestión do Concello de Santiago de Compostela. Para formular a pregunta, ten a palabra a señora Díaz Pérez. Gracias, presidenta. Bos días, señor presidente. Permítame a paráfrase dun clásico da miña tradición política. Unha fantasma percorre o Partido Popular, a corrupción, tan duro como certo. Vostede vive nun concello que se atopa nunha metamorfose nauseabunda que desvela as miserias e as corruptelas do seu partido. O concello compostelán cheira como a Dinamarca de Shakespeare e a responsabilidade, señor Feijóo, é do Partido Popular, do partido do que vostede é o presidente. De vostede depende rematar con este noxento espectáculo de corrupción que asiste na capital de Galicia. Créame, señor Feijóo, non me sinto cómoda reprochándolle a vostede o culebrón da corrupción do PP en Compostela e a súa inacción, sendo como é o presidente do partido que encha as páxinas dos tribunais con contas negras, contabilidades B, e detidos e imputados por corrupción. Non pode ser que toda a súa reacción consista en decirnos aos galegos e ás galegas que isto non é normal. Señor Feijóo, claro que non é normal, pero non chega, porque iso é tanto como non dicir nada. É unha resposta que efectivamente convérteo en cómplice. Faga esta reflexión, señor Feijóo. Como vai a respectar a cidadanía, a confiar a cidadanía na democracia, cando un alcalde como Conde Roa ten que dimitir polo delicto de evasión fiscal ao non declarar o IBE por unha cantidade de 290.000 € á facenda pública? E mesmo se declara encantado por ser agora imputado pola concesión irregular de servizos públicos en Compostela. Como vai a respetar e confiar cando o alcalde que o sucede, Ángel Currás, resta imputado no marco da operación Pokémon Manga, ao igual que o seu xefe de gabinete, Francisco Castro? Como vai confiar e respectar cando son detidos e imputados o concelleiro de Seguridade, Albino Vázquez, e o que fora asesor de seu partido, Ángel Espadas, cando asoman as facturas falsas do concelleiro de Obras, Juan de la Fuente? Que confianza e respecto pode inspirar un goberno municipal que mantén unha guerra civil atravesada de intrigas e ambicións que lle conten a que fora concelleira de Educación, agora imputada, Rebeca Domínguez? A propia plantilla do concello, esa que sufre os recortes, denuncia a parálise e o desgoberno dun concello en descomposición. Voulle lembrar que hai un suxeito soberano que se atopa por riba dos seus intereses, a cidadanía galega. Demostre que cree na democracia e que respeta a esa cidadanía que nos obriga a todos, e inste reclame a convocatoria de eleccións municipais en Compostela, que limpe o pobo o desgoberno e corrupción que vostede ampara coa súa parálise. De contrario, señor Feijóo, quen vai a ser o próximo imputado en Compostela? Pues, también,